Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Luís Pérez, de Néstor Rego e de Xaquín Fernández Leiceaga, un pouquiño máis de 25 minutos de tertulia, dúas cuestións que eu quero por enriba da mesa, o caso Calviño, que vai pasar en Ague, unha vez en marche, deixe o Parlamento o deputado David Fernández Calviño, e logo, pois, a reunión da que estamos moi pendentes, que se vai producir mañán entre o presidente da Xunta e o novo líder do PSDG. Empezando por esta última cuestión, hoxe dicía Feijóo que agarda falar de calquera cousa do que queiran falar os socialistas e que espera que ese encontro sexa útil. Eu pregunto vos a vos se tamén agardades algo desa reunión, ese primeiro encontro entre ambos, e se credes que sería positivo que houbera pois, algún tipo de acordo entre os dous principais partidos de Galicia en cuestións que lle poidan preocupar os cidadáns neste momento tan complicado. Por exemplo, ti Luís, como ves esa reunión? É un pouco protocolaria e un pouco non vai dar máis de sí, máis que esa fotografía nos medios, ou pode haber algo máis, ou debería haber algo máis? Bom, eu nesta primeira reunión creo que pouco máis, supoño que quedarán para a seguinte, non sei se con data ou non, pero supoño que será así. E, bueno, hai tanto Feijóo que ven repetindo que quere ter unha boa relación con Besteiro despois de que co anterior líder do PSOE pois non o conseguira, e Besteiro que tamén polo menos aparenta así un perfil, digamos, institucional, porque tamén provén presidente dunha diputación. Entonces debería ser útil, eu penso que debería ser útil para tratar algunhas cuestións que importan en Galicia e que sobre todo digo que son competencia, porque claro, o problema que sempre decimos, o problema da crise e do paro, ao mellor en eso se pode falar, se pode decir moitas cosas, pero aí non tes, tampouco hai un presuposto para poder actuar. Sí, hai algúns fondos que sempre axudan, pero basicamente non. Pero a mellor en outras cuestións, como se decía hoxe, a lei do solo, que sí, eso é importante e que é competencia directa de aquí, e conviña que houvese consenso entre as forzas políticas, mellor se son todas, pero se non as dúas mayoritarias, ou en temas de sanidade, de educación, que sí están prácticamente aquí todas as competencias e os recursos. Eu creo que nestas cuestións sí deberían intentar aproximarse. Concordades, Xaquín, Néstor? Xaquín parece que non, e Néstor tampouco, polas caras que poñedes. A ver, Xaquín primeiro, bueno, que queira. Bueno, é igual. No, vamos a ver, eu creo que Gómez Besteiro fixo unha primeira rolda con outros grupos de oposición. Eu creo que está intentando amosar que a oposición pode traballar unida, digamos, e iso é un valor cara ao futuro. E agora, ten unha entrevista co presidente. A mí pareceme, primeiro, isto se inscribe na máis absoluta normalidade, non? Iso é o primeiro que hai que decir. Posiblemente, na situación de fonda crise económica, social e política, o presidente ter unha boa interlocución co principal partido da oposición ten un valor para él, e para Gómez Besteiro, como líder do principal partido da oposición, pois tamén ten un valor amosar, digamos, a súa disposición a dialogar co goberno, non? Amósase como unha forza de goberno, justamente, de oposición, porque así a situaron os cidadáns, pero con vocación de gobernar. Donde vexo a dificultade? Que justamente nos aspectos os que aludía Luís, que son os de máis interés para Núñez Feijóo, claramente hai dous modelos moi enfrentados, non? Na xestión da sanidade, na educación, nas cuestións de carácter social, no modelo fiscal, os modelos son moi enfrentados. Donde vexo eu que pode haber algún punto de acordo, e donde creo eu que debería interesar aos galegos que houbera puntos de acordo, pois cara fora vexo dous aspectos moi importantes. O modelo de financiamento autonómico, aí sería razonable defender unha posición de país, e na definición, digamos, do uso dos fondos europeos neste período de prórroga que vamos ter entre 2014 e o 2020, que van a ser seguramente os últimos fondos europeos para o desenvolvemento regional que disfrute Galicia. E no ámbito interno, pois vexo que hai tamén algúns aspectos donde tería interés
que o goberno e a oposición se puxeran de acordo para abordar, digamos, con máis facilidade reformas necesarias, pero que é difícil facelas en solitario, incluso cando un goberno ten maioría absoluta como o Partido Popular, como pode ser pues, todo o que afecta ao ámbito local, ¿no? A reforma da administración local en Galicia, ¿no? Claro que posiblemente implicaría decirlle a Feijóo pare vostede coa súa lei de reforma local, pero que tamén ten unha derivación interna, ¿no? E ao mellor pues, en darlle saída, digamos, a necesaria renovación de algunhas institucións, ¿no? E, bueno, e nesto, pues, ao mellor Feijóo ten outras cousas que introducir, pero eso forma parte da normalidade do diálogo. Néstor, a ver, que propós ti? Penso que, claro que, cando menos esta primeira reunión, a reunión protocolaria, mas tamén si teño que responder á túa pregunta, desde logo, desde a profunda discrepancia coas políticas do Partido Popular, eu non espero nada positivo de calquer hipotético acordo, porque creo que, en todo caso, se houber algún acordo neste momento entre Partido Popular e Partido Socialista, contribuiría para manter políticas que eu creo que están sendo moi negativas para o conxunto da cidadanía e moi especialmente para os sectores máis débiles que teñen unha situación económica e social máis precaria. Non todo o que ten que ver efectivamente non só con políticas económicas, sino particularmente coa xestión de servizos públicos, non? Co deterioro de servizos públicos esenciais como a sanidade ou a educación, non? Nese sentido, me parece que sería contradictorio co que o propio Besteiro veu predicando nas semanas previas en canto mantivo reunións con outras forzas políticas, non? E que a mensaxe era diferente, non? A mensaxe era de imos ver de contrarrestar estas posicións do Partido Popular destes gobernos central e galego. Claro que eu creo que a dificultade que ten aí a Besteiro é a falta de credibilidade do PSOE nesa posición na medida en que, mentras estivo no goberno, non só practicou, sino foi o que iniciou algunha destas políticas, incluída a reforma laboral, etc. Non fica tan longe, por exemplo, o acordo exprés para reformar a Constitución e establecer o teito de déficit entre Partido Popular e Partido Socialista. E, por tanto, eu creo que ese hándicap de falta de credibilidade, non? O Partido Socialista creo que agora vai ter moi difícil demostrar que efectivamente está por política distinta da do Partido Popular na medida en que as practicou mentras estivo no goberno. Pero, en todo caso, esperaremos a mañá e veremos o que diso resulte. Eu creo que o conveniente para o país era precisamente que pudese haber unha mudanza radical de rumbo, non? E non sei se acordos parciais pois terían moito sentido ou terían, en todo caso, moito efecto. Ahora, claro, algúns, como que menciona a Lei Ceaga do modelo de financiamento autonómico, pode ser que, efectivamente, PSOE e PP se poñan de acordo, pero, desde logo, non vai ser unha proposta, adianto eu, que conte coa anuencia de forzas nacionalistas como o Bloque Nacionalista Galego, que propugnan un modelo de financiamento distinto, digamos, de autorresponsabilidade por parte de Galicia, un modelo de financiamento que teña máis a ver co concerto vasco que co actual, non? E que demostra efectivamente que non somos capaces de responsabilizarnos do noso futuro, coas correccións que sexa preciso facer lóxicamente, porque tamén hai elementos que distorsionan moito a relación económica, non? O fío do que se apunta, unha das incógnitas está en saber como se vai posicionando o novo PSDG, non? Se algo máis próximo ao PP, se algo máis próximo ás demais forzas da oposición. Non sei, Luís, ti que pensas? Sí, por eso eu creo que a quen máis lle convén chegar a algún acordo, creo, non nesta primeira reunión, por suposto, senón no futuro, e algúns, o millor, pois, decía na educación, refería máis ao tema lingüístico, que o millor é máis, pode haber máis proximidade, non sei se entre todo o PSOE, pero en parte do PSOE co PP no tema lingüístico, non? Pero creo que o que máis neste momento lle interesa é a Besteiro, aínda que sea solo
por distanciarse do modelo de oposición que parecía que estaba, polo menos a opinión pública era o que lle chegaba, non? O modelo de oposición que estaba facendo o Partido Socialista ata de agora, que non se distinguía prácticamente en nada do BNG nin de AGE. Eran o mismo, a mesma, coincidían, eu creo que no 100 ou no 99% das cuestións de ir en fronte ao goberno. Entón, eu creo que aí a Besteiro, e ademais por unha razón, porque ele non está no Parlamento, non ten un escaparate donde teña esa visibilidade, entón ten que marcar unhas líneas un pouco diferentes ás que se marcaban agora, e unha delas, o mellor, nos grandes temas, que eu creo que eso a cidadanía, sobre todo si buscas votos, porque ao final necesitas os votos do centro para poder volver a conseguir as cotas que tuveches algún día, non? E porque se fai exactamente o mesmo e fai as mesmas propostas que o BNG e que AGE, eu creo que non por aí non ten futuro. A ver, rapidamente, Néstor e Xaquín. Eu diría que hai dúas cousas, non? Nunha relación goberno-oposición sempre hai ámbitos onde é posible chegar a un acordo e outros que non. No ámbito dos servicios públicos, da fiscalidade, do modelo económico, claramente é un ámbito onde eu creo que non ten ningún interés Besteiro en chegar a un acordo, nin sería bon tampouco chegar a un acordo, porque en termos electorais o gran problema que ten o Partido Socialista nestes momentos, o Partido Socialista de Galicia, pero tamén o Partido Socialista en España, é como recuperar os votantes que perdeu, os votantes de esquerdas que perdeu. Ese é o problema central que ten nestes momentos. Unha vez que teña ganada máis credibilidade, entre outras cousas perdida, porque houve unha parte das súas prácticas de goberno, por certo, goberno en Galicia co Bloque, e goberno en Madrid apoiado polo Bloque moitos anos tamén nas votacións dos orzamentos e estas cousas, que teñen efectivamente esta parte negativa que di Néstor, non? Por exemplo, a reforma expresa da Constitución. Entón hai que recuperar esa credibilidade, non? E só se o fai así será capaz de presentarse como unha opción de goberno viable. Néstor. Comenzando por... Quedaches descolocado, comenzando polo último. Claro, é que reaparece permanentemente, sí, claro que sí, apoio no caso dos orzamentos, mentres, pois iso serviu para que Galiza se puidese ver beneficiada con maior participación, efectivamente, con máis partidas no orzamento do Estado, que ademais neses anos en que o BNG tivo esa clave da maioría do Partido Socialista xunto con outras forzas, serviu para que se multiplicasen as partidas destinadas a Galicia, particularmente en investimentos, non? En investimentos públicos, por tanto foi positivo. Pero tamén é verdade que esa relación quedou definitivamente rota a partir do ano 2008, cando o Partido Socialista comezou unha viraxe clara, e a partir dese momento tivo o BNG tamén no Congreso de Diputados na oposición. Mais, en todo caso, efectivamente eu penso que non vai dar moito de si a reunión, non? E desde logo, creo que faría mal o Partido Socialista se busca neste momento acordos co Partido Popular. Dá a impresión de que máis interese podería ter niso é un Partido Popular que, a pesar de ter maioría no Parlamento, está cada vez máis aillado socialmente, está cada vez máis só socialmente. Un partido que non ten con quen falar no ámbito político e que cada vez ten menos, ademais, con quen falar no ámbito social, porque, claro, cada medida que adopta o goberno de Madrid ou o goberno de Santiago do Partido Popular é un mazazo na calidade de vida das persoas, afecta a un colectivo, a outro ou a outro. Entón, cada vez está máis isolado socialmente e iso é o que motive tamén a que teña que facer declaracións de vontade de chegar, de diálogo e de chegar a acordos que eu creo que realmente son difíciles, porque o problema non é de diálogo, o problema é de ou estamos a favor destas políticas ou estamos en contra, e eu penso que hoxe en día a maioría da poboación está claramente en contra. Algúna cousa máis, Sofía, desto? A ver, Luís, rapidamente, todos con brevidade. Comentar algo que decía Xaquín, que eu creo que o PSOE volverá a recuperar os votos, incluso os que se lle foron pola esquerda, porque moitos se foron porque non vían posibilidades, non? Entón, cando o PSOE se recupera, que termina, e sobre todo a nivel estatal, eses votos probablemente lle volvan
E para iso ten que ter opcións de goberno, e para ter opcións de goberno tamén ten que abrirse, conseguir votos do Partido Popular. Eu creo que o que ten que facer o Partido Socialista nestes momentos é configurarse como opción de goberno, pero ten que facelo sabendo que en aspectos centrais ten que opoñerse ao Partido Popular. Bueno, pois... E noutros ten que acordar con él. E noutros acordar, sí. E a ser posible con outras forzas políticas tamén. Probablemente nesa cuestión, o BNG é máis evidente, ainda que tampouco é imposible, chegaron en algún momento a acordos no tema das caixas, despois... Nalgúnha cousa houve acordo, non? Entre BNG e PP. Bueno, se vos parecimos falar tamén de AGE, non? Outra, por un asunto do que vimos falando moitos días nesta mesa, esa decisión do deputado David Fernández Calviño de deixar o seu escano para centrarse no seu labor de investigador en Dinamarca. Está xa traballando ali, esta semana viña a Galicia para participar no pleno e onte confirmaba Beiras que, efectivamente, Calviño deixará o escano a finais de mes. Bueno, pois, salvo sorpresas, o que vai pasar é que a seguinte na lista, Carmen Iglesias de Esquerda Unida, pois vai tomar posesión tamén do escano que lle corresponde, como número 2 desa lista por Ourense, e se non hai cambios sobre o que se viña anunciando, pois será expulsada do seu partido de Esquerda Unida e pois pasará a integrar o grupo mixto, non? Eso é o que parece que vai pasar. Así que vos pregunto que vos parece esta polémica, está xustificada esa marcha de Calviño moi pouquiño tempo despois de comezada a legislatura, xestionou ben non o xestionou, pero bueno, que pensades da xestión que fixo deste asunto? Bueno, como vedes? A ver, por exemplo, Néstor Rego, sei que non che gusta falar de outras forzas políticas que non sexa a túa, pero sabes que a actualidade manda, non? E aquí nesta mesa pois pasa, tócanos moitas veces. Se teño que opinar, eu creo que hai algunhas cousas que son claras, non? Primeiro, o de deixar o cargo de diputado é unha decisión que, en todo caso, pois sempre se debe respetar, non? Home, un ano despois de comezar non deixa de ser un pouco sorprendente, pero eu creo que o que menos gustou de todo iso é que se pretenda facer pasar por unha decisión envolta nun verniz de ética, de compromiso, de unha maneira diferente de pensar, non? Podendo seguir de diputado, deixa de ser diputado, non? A ver, encontrou un posto de traballo e optou polo posto de traballo. É lexítimo, pero que se diga que é así, non que se nos queira vender como que este home é, non? É dicir, é así, optou por un posto de traballo en Dinamarca frente a, digamos, ao compromiso que tiña adquirido co electorado. Pero, sobre todo, esta polémica en relación co escano, o que fixo foi sacar á luz, eu creo que moitas das contradicións que ten a Alternativa Galega de Esquerda, que ten Esquerda Unida, que ten a Nova, e sobre todo as diferenzas entre aquilo que se predicou e o que realmente se practicou. E algúns xo sabíamos, non? É dicir, a Nova AGE presentouse as eleccións como unha forza radicalmente nova que tiña unha maneira distinta de actuar. Como digo, xa sabíamos moitos que non era tanto así, e ao final pois son a forza que máis se ten enleado en un conflito por un escano, non? Pero a principal contradición é que agora o argumento é que o escano é da forza política e non da persoa. Ese é o argumento tanto da Nova como de Esquerda Unida. Home, que curioso, hai só un ano o propio Fernández Calviño marchou coa acta de concelleiro do BNG Antoén, como fixeron pois moitos outros concelleiros que actualmente son militantes de Anova, non? É dicir, agora o cargo é do partido e non da persoa, hai un ano pois optaron porque o cargo era da persoa e non da forza política, a pesar de que algúns pois tiñan mesmo asinado por escrito porque por decisión propia ou das organizacións locais así o fixeran, que no momento que deixasen de pertencer á forza política devolverían as actas. É evidente que hai unha contradición moi clara entre o que se predica e o que logo se practica, non? A ver, Chaquín e Luís, rapidamente, que imos mal de tempo. Rapidamente, a decisión del Calviño respetala, non? Eu podo entender que diante dunha oferta de traballo, na situación que hai, sobre todo se ele non ten pensado, digamos, prolongar indefinidamente ou uns anos máis a súa presencia na política, pois que opte por marcharse. Se marche, punto. Non teño nada máis que decir.
En relación con quen herda a súa acta, bueno, primeiro, esta é unha tensión que vai seguir existindo no sistema político español. Estamos nun sistema de partidos, isto ten vantaxes e ten inconvenientes, pero nun sistema de partidos. Non, hai que aceptar esas reglas. Ao mesmo tempo, os diputados teñen que ter algunha autonomía, porque senón serían meros autómatas que o único que farían sería apretar o botón que lle dixera o partido. Entón, como facer estas cousas? Bueno, hai unhas reglas, non? En todo caso, aquí o problema está en que a Nova e Izquierda Unida pactaron unha regla adicional sobre as que xa existen legalmente. Regla adicional que, ademais, polo que parece, non lle transmitiron ao conxunto dos candidatos a diputado. Bueno, pois isto xenera un lío. Este lío está moi mal xestionado. Moi mal xestionado. Porque pon en evidencia que ao final estamos diante de forzas políticas normais. O cal, para min, é unha boa cousa. Que sexan normais e, segundo, que o poñan en evidencia de maneira tan clara. As dúas cousas son positivas, pero en todo caso é o que hai. Son forzas políticas normais, onde hai intereses particulares que se expresan dunha forma razonable, competindo polos postos. Igual que noutras forzas políticas. Non se diferencian das demais nesto. Eso é así. Entón, vale, podemos escandalizarnos, sobre todo se o poñemos en cuestión coas declaracións que fan os líderes destes partidos. Como creo que debían ter actuado? Moi rapidamente? Pois a mí me parece moi claro. Ten que seguir a Carmen Iglesias, que é a seguinte da lista. Se esta señora, despois dunha conversa coa dirección do seu partido, decide non dimitir, pois a Nova terá que tragarse, digamos, esta non dimisión e aceptar que as cousas se sean así. E punto. Luís. Sí, máis ou menos bastante de acordo, sí. E no único que ao mellor non estou tanto é que antes o decía ao principio Néstor, que non é normal, é lexítimo e ten todo o dereito de irse un diputado cando quere, como se vai ao día seguinte, ninguén o pode impedir, pero con menos dun ano, con varios meses, non é normal que un se presente sabendo, ademais, cando se presenta, que se lle sale algún traballo ou algunha cuestión, vai a deixalo. Luís, pero aquí entre nós, bueno, seguramente cando se presentou pensaba que non iba a sair. Seguramente non. Que non iba a sair diputado. Bueno, diputado, pues, seguramente. Bueno, claro, digo para justificar. Nin as enquisas máis optimistas, non? Daban eses bons resultados, non? Sí, pode ser, pero eso non xustifica nada, non? Non xustifica nada. E entonces, home, hai máis casos de xente que se vai, pero se vai ao final da legisla do mandato, cando faltan uns meses, ou por razón, bueno, e por suposto por outras razóns, por razóns de tipo persoal, familiar ou de saúde, pois por suposto. E neste caso tamén critico, e xa o dixemos aquí máis veces, que Esperanza Aguirre tamén se fora ou antes dun ano de ser elexida presidenta da Comunidade de Madrid, ou Carme Chacón, que tamén se va ao cabo dun ano porque non conseguiu sustituir outro. Bueno, pois por lo menos, non sei, tienes que estar... Porque ao final o que menos importa son os electores. Todo se organiza por dentro, eso dá a sensación, que todo se manexa desde dentro, desde as cúpulas dos partidos, e neste caso moito máis, todo o deciden a dirección, además neste caso parece con efectos retroactivos de que ten que irse unha persoa, porque decidiron que ten que haber un equilibrio, que ao mellor se daba por feito que tiña que haber, pero tampouco estaba escrito, nin explicitado, nin se sabía, bueno. E además é que aos electores se lles presenta unha candidatura, e tamén digo, pero é que máis dá que este un que o outro, o sea, é que... Pois polo visto non, non é o mesmo. Pois debería dar igual pensando en quen este votaron, bueno, pois é que... E además é que tampouco teñen presentaron un programa. A AGE presentou un programa e o defenderá igual o de Anova que o de Izquierda Unida, ese programa. Non van a... Luís, eso te leva a facilitar que o diputado se poida marchar. Pero en todo caso eu creo que o problema eu creo que efectivamente ten toda a legitimidade e todo o dereito de deixar de ser diputado. O que
o que resulta máis chocante é que se pretenda presentar iso públicamente como un xesto ético positivo, de dicir, deixo de ser diputado porque non quero ser un político profesional e tal, non deixa de ser diputado porque che ofreceron un traballo en Dinamarca e legitimamente optaches por coller ese traballo. Entón non nos contes outras historias, é legítimo, pero é así. Por certo, tanta ética non o levou a inmediatamente renunciar á dedicación exclusiva. Estivo 15 días, prácticamente 14 días sin facelo, cando iso debería ser xa unha cuestión, eu creo que é elemental, é dicir, no momento en que eu empezo un de novembro o meu traballo, pois isto comunico inmediatamente de forma automática. Eu o que digo é que ten toda a legitimidade, mas en todo caso creo que non é bon ir dando leccións aos demais, presentándose como que realmente non se é, cando finalmente pois isto se comproba que isto se comeza a derrubar e era só un verniz que non tiña moito detrás. E a esta lea podenlle seguir outras? En Ague, digo. Eu creo que os partidos, en canto crecen e teñen responsabilidades, normalmente aparecen cuestións deste tipo. Eu creo que é razonable, ademais, que sucedan. Eu onde vexo o problema non é que aparecen estas cuestións, sino que non as resolvan ben. Estas e outras partidos. Claro, aquí foi dando tantos tumbos a cousa que ao final, porque primeiro se iba, deixaba, despois cando sabía que non era a persona que o sustituía que quería a nova, pois volve, dice que non e que vai a compatibilizar o cargo estando en Dinamarca. Beiras apoia esa proposta, dice que chama moito atención. Entonces, e agora renuncia ao final. Por eso, eu creo que hai unha crise de madurez, digamos. Esa era unha posición insostible, eso de pretender defender que unha persoa pode exercer o seu labor de diputado de Dinamarca, mesmo con argumentos falsos, porque, claro, sería que está a 2 horas, o propio diputado recoñeceu que estaba a máis de 5 horas, non? En fin, en todo caso, creo que as limitacións aí son evidentes, e sobre todo, cando iso se fai, non porque se considere que esa é unha mellor maneira de representar o electorado, sino para tentar resolver un conflito interno, un conflito entre forzas políticas. Pois desta cuestión imos seguir falando, por suposto, nesta mesa, esperando tamén acontecementos. Hoxe temos que deixar. Moitísimas grazas a Néstora Sequín por estar connosco, a Luís, por suposto, que é a súa obriga ata a semana que ven. Grazas aos tres. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Volvemos o luns para analizar, como sempre, a actualidade que deixa o día.